Non queda case nada. Xa comezou a conta atrás para subir o telón dun dos festivais de metal e rock máis importantes de toda Europa, o Resurrection Fest, un festival nado hai 14 anos e que ten situado a cidade de Viveiro como destino obrigado dos amantes deste estilo musical. Será do 3 ao 6 de xullo. Apostamos decididamente por este festival e por iso convertimos a Deputación na principal administración colaboradora desta cita, achegando 150.000 euros. Segundo as previsións que manexa a organización, espérase a chegada dunhas 100.000 persoas, procedentes de máis de 40 países de todo o mundo. Ademais, xeraránse un volumen de negocio de 6,6 millóns na provincia e 8,5 en toda Galicia, así como uns 2.100 empregos de xeito directo e indirecto. Pola súa banda, o Concello de Viveiro cede os terreos para a organización do festival e o camping gratuito en Covas e o Mirador de San Roque. Este ano, grazas ao acordo de colaboración entre Concello e Festival, os viveirenses poderán participar neste macroevento a metade de prezo. Unha parte importante do seu éxito depende do entorno no que se celebra e da empatía mutua entre veciños e asistentes. Viveiro é un municipio turístico e cada vez hai máis xente que ven ao festival con toda a familia e que se queda aquí uns días para disfrutar. Nestes días a ocupación hoteleira é do 100% e en toda a comarca e o impacto económico do festival é brutal. Non? O cartel deste ano compóñeno 100 bandas que tocarán en 4 escenarios temáticos. Poderemos ver lendas da música como Slipknot, King Diamond ou Slayer, que fará en Viveiro o último concerto da súa xira en España. O formato do festival vai ser máis grande, o público asistente vai poder disfrutar de máis metros no recinto, o recinto vai estar máis tematizado e o que intentamos é que cando entran polas portas do Resurrection Fest que se sintan que están entrando en un parque de atraccións da música rock. O Concello tamén instalará un punto de atención lila e repartirá dípticos informativos como medida preventiva para evitar agresións sexistas e que o Resu continúe sendo un exemplo de convivencia.